Decir que estamos aquí, creo que é a primeira das presentacións que facemos, polo que me decía. Estamos aquí con un libro que acaba de editar a Fundación Moncho Reboiras, que, como vos sabedes, é a Fundación para o Estudio e a Formación Interna da Confederación Intersindical Galega. Están con nós Suso Seixo, que é o presidente da Fundación e secretario xeral da CIGA, e o Xío Breogán, que é un dos compañeros da Fundación e ao mesmo tempo a persona que coordinou a edición deste libro. Bueno, son Manuel Mera, director da Fundación. Na Fundación levamos unos 12 anos aproximadamente de existencia e, aunque é moi pouco coñecida cara ao exterior, editamos hasta este momento unha enorme cantidad de material, fundamentalmente material que teña que ver ca formación interna, pero tamén material de tipo divulgativo sobre temas moi diversos, en distintos soportes, en soporte, digamos, impreso, en vídeo. Temos elaborado moitísimos vídeos sobre distintos temas e temos realizado bastantes exposicións. Outro tema sobre o que nos dedicamos fundamentalmente durante algúns anos foron mesas redondas, encontros de debate. Por exemplo, non fai moito fixemos un encontro de debate sobre o tema do euro, no seu momento sobre un debate sobre a Unión Europea e o euro tamén en Lugo, e temos feito debates inclusive en outros momentos sobre temas xa máis relacionados coa actividade sindical. Entre os temas que tratamos dos que levamos realizado, temos tratado tanto temas que teñen que ver directamente ca actividade sindical, como decía antes, pero tamén de tipo histórico. Nos parece que o conocimiento da historia é fundamental para comprendermos que somos, de onde vimos e cal é o futuro do noso país. E temos feito, aunque fundamentalmente material, como digo, divulgativo, algúns inclusive con tiradas moi grandes, un percorrido pola historia de Galicia, de historia de Galiza, se non me lembro moi mal, tivemos editar uns 20.000 exemplares, e sobre o Reino Suevo sobre uns 15.000 exemplares, para que nos decatemos un pouco da importancia do material que editamos e a importancia que lle damos á divulgación. E dentro do material de libros, temos editado libros, algúns uns acordos ca Diputación de Coruña, que eran estudios sobre distintas comarcas e demais, pero tamén temos editado libros de reflexión. No seu momento fai anos un acordo coa nosa terra, unha colección que se chamou Terrazóns, donde traducimos unha cantidad de libros de distintos autores, Isabel Rauber, por exemplo, ou Mesaros, ou, bueno, distintos autores, unha colección de 6-7 libros con autores internacionales reflexionando sobre distintos temas da actualidade, desde o tema da autoorganización, o tema do socialismo, distintos temas. E últimamente temos feito varios libros xa máis cercanos á nosa propia realidade, como poden ser, entre os libros tamén se fixo un libro que iban ser 3 tomos, e editou nada máis que un sobre a historia do propio sindicato, e últimamente temos feito, para non estenderme moito sobre isto, para que se coñeza no que son libros, material de demais, un sobre o Consello da Mocedade. Fai exactamente 2 anos, creo que é o último libro que editamos. E agora dimos un novo salto, editando, en este caso, un libro do cual vos van falar os compañeiros, moito máis centrado en toda unha reflexión sobre o noso país, sobre a soberanía e o que implica, desde distintos puntos de vista. É unha nova contribución á reflexión que facemos desde a Fundación, que, do que esperamos sexa un material que vos sirva a todos vos como material porque se fan distintas entradas no libro desde o punto de vista lingüístico, desde o punto de vista xeográfico, desde o punto de vista histórico, da autoorganización, etc. Entonces, eu, pola miña parte, simplemente quería facer esta reflexión sobre a actividade que facemos na Fundación. Temos tamén unha actividade importante, ou tuvemos durante todos estes anos, agora está un pouco relantizada, na formación sindical, de cuadros sindicales,
houve anos inclusive que pasaron máis de 800 compañeros e compañeras da central sindical para formarse, nos últimos anos sobre uns 400 ou 500, e bueno, é outro tipo de actividades que desenvolvemos, pero no que significa divulgación, reflexión e historia é a cuestión sindical e outro tipo de temas. No plan divulgativo, xa digo, o que temos editado son folletos e libros, e neste caso concreto este libro sobre o tema da soberanía. Concretamente o título é Reflexión alrededor de Galiza para o debate, aunque para min, desde o meu punto de vista, o tema central é o tema da soberanía. Bueno, pola miña parte nada máis. Os compañeros van por falar da temática do libro, dos problemas que se tratan, do que se trata neles e demais, e eu non me quero estender nada moito máis nesto, simplemente facer unha presentación do que é a Fundación, agradecervos que esteades aquí e esperar que leades o libro e que vos sirva, porque fundamentalmente un libro como este o fundamental é que sirva para tapar dúbidas ou inclusive querer xenerar novas expectativas. E nada máis pola miña parte, deixo vos en todo caso con Uxío para falar un pouco máis xa concretamente sobre o libro. Moitas gracias. A todas e todos os presentes, grazas como noutras ocasións a librería Cardabón por acoller este acto. E efectivamente, na liña do que ven de expresar Manuel Vera, director da Fundación Moncho Reboiras, este libro fai parte dunha produción que durante máis dunha década a nivel bibliográfico e non só, pois leva efectivamente desenvolvendo a propia Fundación, noutrora Fundación para o Estudo e a Divulgación da Cuestión Social e Sindical en Galiza, FESGA, e hoxe por hoxe Fundación Moncho Reboiras, con esas mesmas finalidades que desde o inicio tivo a propia entidade, a propia fundación. O título na práctica da obra, do libro que presentamos, Reflexións alrededor da Galiza para o debate, pois é unha síntese do que aquí apresentamos, non? Hai unha clara vontade en, primeiro, afirmar a existencia desto que Galiza, non? En canto que nación, en canto que grupo humano diferenciado. Unha e outra vez temos que reafirmar a nosa existencia nun mundo cada vez máis globalizado, onde o capitalismo efectivamente máis salvaxe, dentro de que en esencia o capitalismo é iso, un sistema de produción e non só salvaxe, pois borra, digamos, as identidades e as nacións, e sobre todo de aquelas nacións como a nosa que non contan cunha realidade xurídico-política administrativa propia, é dicir, un Estado propio. E entón, nesa orde de cousas, para o tempo no que estamos, esta obra é unha afirmación da existencia da nación desde a perspectiva histórica, desde a perspectiva xeográfica, económica, medioambiental, económica, cultural e lingüística, entre outras cuestións e temas que aquí se abordan, non? Concretamente, son 9 os traballos que se presentan con autores todos e todas ben recoñecidos e coñecidos, como o caso de Rubén Lois desde a perspectiva xeográfica, o segundo traballo é a cuestión histórica que abordo eu, Pilar García Negro desde a perspectiva lingüística, Ramón Varela desde a perspectiva medioambiental, Finse Ireixas igualmente desa mesma perspectiva do medio natural, ou Bernardo Valdés e María do Mar Pérez Frades da perspectiva económica, e a súa vez Xosé Díaz desde esa mesma perspectiva, ou desde a política Francisco Rodríguez Sánchez particularmente, non? É voceiro do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento Español, no Congreso dos Deputados, alá en España. E efectivamente esas distintas temáticas, esas distintas áreas aquí se poñen de xeito polifónico en valor a partir dunha obra que ante todo que pretende, como no título decimos, a partir da reflexión, fomentar o debate e abrindo un diálogo co lector, coa lectora, co público en xeral, coa sociedade galega en xeral. Nun momento no que efectivamente a nosa identidade segue a ser absolutamente agredida, particularmente a nosa lingua, a nosa cultura e desde logo a partir de aí pois o resto, non? Como son os sectores productivos básicos, entre outros. A perspectiva de clase está moi presente nesta obra, como non podía ser, xa que logo de outro modo. A Fundación Moncho Reboiras efectivamente nace desde a Confederación Intersindical Galega e a perspectiva, xa digo, de clase, pois sempre está especialmente presente.
Eu particularmente na achega que introduzo a cuestión histórica procuro ante todo pôr en valor esa realidade pretérita, non, de noso, que conformou ao longo dos séculos, non, a nosa realidade nacional, máis particularmente centrándome no que é un feito que anteriormente o propio Manuel Mera puña en destaque e que eu penso que podemos decirlo con absoluta modestia, foi en grande medida a Fundación Moncho Reboiras a que puxo en valor esta realidade. Me refiro concretamente á proclamación do Estado galego en xuño de 1931. Este era un feito moi pouco coñecido, que a propia Fundación Moncho Reboiras contribuiu a socializar, sacando, non lembro agora, un polidíptico do que coautor o propio Manuel Mera e unha tiraxe de miles de exemplares. Especialmente esa publicación exitosa, o que tamén por outra banda significa que a sociedade galega está especialmente viva e que efectivamente procura coñecerse mellor do que a través, por exemplo, do ensino reglado, pois estamos afeitos a coñecer o país, non? Decía Castelao, lembrades, non? No Sempre en Galiza, aquelo de que o ensino colonial na Galiza estaba baseado en que señoritos e señoritas xustamente descoñeceran, non, a súa propia realidade, non? Ignorando, bueno, pois ese rico patrimonio do que facían parte, non? Bueno, pois verdadeiramente nós nese sentido da Fundación Moncho Reboiras, e este libro non é unha excepción, ao contrario, procuramos que a nosa realidade particularmente histórica e a partir de aí o resto, desde logo, pois sexa socializado, coñecido pola sociedade galega, polo conxunto da nosa sociedade e particularmente polas clases populares, que son as que compoñen centralmente o feito nacional galego, esta realidade de noso que coñecemos como Galiza. E eu xustamente a partir de aí trazo unha realidade histórica, analizo e reflexiono sobre esa realidade histórica e a someto a debate, como efectivamente temos procurado todos e todas as autoras e autores que aquí apresentamos as nosas diversas achegas. No meu caso, dicía, a partir da proclamación do Estado galego en xuño do 31 até a queda ou quebra democrática ou pretendida quebra ou queda democrática do 75-76 e non por unha casualidade. O traio aquí a colación porque isto pode dar incluso despois debate, non? Hai hoxe efectivamente de maneira efectista e publicitaria pois forzas que falan da nova política. O nacionalismo galego históricamente representa neste país a nova política e sigue efectivamente a representalo. O manifestarse nunha nación minorizada como a nosa, efectivamente, bueno, pois nacionalista xa efectivamente significativo desa nova política frente á bella política, que é a que tenta anularnos, a que intenta efectivamente liquidar o propio feito nacional que nos aquí afirmamos nesta obra. E de aí que non sexa casual que ese traballo remate xustamente no 75-76. Igualmente, Pilar García Negro pois traballa sobre os principios reitores, no, da planificación ou dunha necesaria planificación lingüística para o noso idioma. O propio Ramón Varela no referido ao medio natural pois fala dos problemas ambientais dunha nación como a nosa á altura dos inicios nos que estamos do século XXI, cales son os retos, cales son as problemáticas centrais e sempre arredor do feito, vamos a decirlo tamén, colonial galego, da dependencia nacional na que nos achamos como grupo humano diferenciado como nación. E nesa orde de cousas emerxe tamén unha outra realidade, que é a Unión Europea e o que significa de ruína clara, como leva afirmando durante décadas o nacionalismo galego, para as clases populares centralmente e por extensión o que é a nación galega. Cuestión que aborda fins e irexas desde esa perspectiva medioambiental, mas, por exemplo, Bernardo Valdés fai tamén o propio desde a perspectiva económica. Tamén nesa orde de cousas e desde esa mesma área e ámbito, a cuestión económica, Xosé Díaz efectivamente nos fala da ruinosa relación da Galiza co Estado español, co que é España estrito senso, o que son as balanzas fiscais, para despois Francisco Rodríguez efectivamente a falarnos do que penso centralmente vai aquí tratar Suso Seixo, secretario xeral da CIGA, que é o feito nacional e a necesidade da autoorganización, por parte xustamente, sobre todo, das clases populares. Eu, pola miña banda, deixo aquí a intervención e lle dou, nesta orde de cousas xa, paso ao propio Suso Seixo. Grazas. Bueno, pois, boas tardes a todos e a todas.
Eu creo que é importante primeiro contextualizar. Cando nós nos plantexamos editar este libro desde a Fundación, facíamolo en base a unhas razóns que nos parecían que eran importantes nun momento, en unha situación política moi complicada, non? Nunha situación de crisis do propio modelo económico, nunha situación de crisis do propio modelo de Estado, é dicir, un modelo de Estado, un debate que leva aberto desde sempre, que nunca se pechou en base ao recoñecemento da realidade plurinacional, e que a reivindicación fundamentalmente nestes momentos de independencia de Cataluña está de novo terendo moi de actualidade e poñendo nunha situación que nos obliga a todos tamén a resituarnos nese novo contexto, dunha crisis de modelo dunha Unión Europea donde vemos cada vez hai unha maior concentración do poder e da riqueza, dun modelo cada vez tamén máis antisocial, máis antidemocrático, máis centralista, donde Galiza, desde o punto de vista económico, xoga un papel cada vez máis periférico. A propia crisis que se deu dentro do nacionalismo coa ruptura dentro do mesmo e con toda unha política de alianzas con diferentes forzas de ámbito estatal, parecíanos que era un contexto que daba pé a facerse moitas preguntas e que requerían intentar darlle resposta ás mesmas, non? Entón, dai nace este libro, onde vedes que, efectivamente, como explicaba o Xío, aparecen, por un lado, artigos facendo do que é unha historia do país, unha historia moi pouco coñecida. É dicir, a mellor maneira de anular un país é precisamente negándolle a súa historia, non? Entón, iso é algo que sempre figura nos nosos traballos, dedicar unha parte importante, efectivamente, á historia do país, pero despois tamén a coñecer aspectos de tipo económico, de tipo medioambiental, incluso a intentar tirar abaixo esa idea que se vende por parte do españolismo de que Galiza é un país subsidiado. Entón, nese sentido, eu creo que o traballo de Pepe Díaz vai analizando as balanzas fiscais, inda que por momentos é un traballo moi teórico, vai nesa línea para demostrar xustamente que eso non é así, que é dicir que Galiza produce moito máis recursos dos que realmente lle aporta o Estado, e despois tamén falando de que aquí hai outra serie de mecanismos polo que o Estado se apropia dos recursos de Galiza. É dicir, non hai máis que ver a nivel enerxético como o 40% da enerxía que producimos, a enerxía eléctrica, marcha para o Estado. Non hai máis que ver, e están salindo recentemente tamén debates sobre o aforro galego, como unha parte importante do aforro galego non se inviste no noso país, sino que se inviste fora. Podíamos falar da situación dos sectores productivos e realmente se analizamos o que nos pode aportar España a nós ou o que aportamos nós a España. Eu non sei, se nos poñemos a falar aquí en cuestión de, por exemplo, da existencia de materias primas, que nos expliquen que nos aporta Madrid a nós, non? É dicir, que é o que nos aporta, non? É dicir, se fora polo que producen eles, morrerían de fame prácticamente todos. É dicir, que viven a base fundamentalmente do que lle aportamos os demais e sobre todo dos fondos públicos. É dicir, Madrid e a comunidade existe en gran parte porque está ali a capital do Estado, senón eso non tendría futuro ningún. Un pouco que se pretende, polo tanto, dar resposta a estas cousas, a estas preguntas mesmo no libro: que papel temos que xogar, en que medida nos perxudicou a Unión Europea, polo tanto, que papel temos que xogar nós con respecto á Unión Europea, se realmente o modelo da Unión Europea é un modelo que nos favorece a nós como país ou non, se nos temos que plantexar realmente formar parte ou non desa Unión Europea, ou que tipo de Unión Europea nos podía interesar. E o mesmo se podía falar de modelo de Estado. E pois, por último, que é a parte así de que vou comentar máis, é todo o que ten que ver cos mecanismos para poder salir desta situación, non? E ademais parecenos que é un debate moi interesante, que está moi de actualidade, no sentido de en que medida a autoorganización é unha peza clave para que Galiza sexa realmente un suxeto político
e para que os seus problemas e as reivindicacións dos seus dereitos e das súas clases populares pois sexan realmente algo visible, non? Entón, nese sentido, desde o nacionalismo, sempre para nós o tema da organización foi un principio básico, é dicir, de feito, se existe o nacionalismo é como resposta á necesidade de autoorganización do noso pobo, non? Unha necesidade que, ademais, eu creo que históricamente está hoxe máis que demostrada, é dicir, insisto, se Galicia existe como suxeto político é porque existe o nacionalismo, é dicir, desde facendo historia de como foi nacendo o nacionalismo, deso podíades logo falarvos moito máis o Xío que eu ou mesmo o compañeiro Mera, pero é evidente que aí hai toda unha experiencia, é dicir, se no seu momento a principios do século XX pois a xente que empezaba a ter conciencia nacionalista terminou montando o Partido Galeguista, foi porque veu a necesidade de que Galicia tiña que estar organizada políticamente para poder reivindicarnos como país en todos os foros e tamén, por suposto, a nivel institucional, non? Se no seu momento, durante a Segunda República, no 36, pois foi posible falar dun Estatuto de Autonomía para Galiza é porque aquí o nacionalismo existía, estaba organizado e reivindicaba ese recoñecemento institucional tamén do noso país. Se tuveramos que agardar a que ese recoñecemento viñera por parte das forzas políticas españolas, nunca existiría o Estatuto de Autonomía de Galiza, nin naquela época, nin na actualidade, non? Por lo tanto, foi fundamental que existira o Partido Galeguista para que se dera ese debate na sociedade e, por lo tanto, para que se creara esa conciencia desa necesidade, dese recoñecemento institucional de Galiza como país. A mesma reflexión fixeron moitos mozos e mozas nacionalistas a mediados dos anos 60 e principios dos 70, cando decidiron tamén unir o que era a reivindicación nacional ca reivindicación social, como parte todo da loita de clases no noso país, como parte tamén do que é a contradición fundamental entre o que é o capital e o traballo, pero sempre valorando de que a contradición principal nun país como o noso, nun país colonizado e sin soberanía, era precisamente a loita pola liberación nacional. E iso vinculábase necesariamente a loita pola millora das nosas condicións de vida e de traballo coa loita tamén do que era a liberación e a soberanía do noso país, non? Eso foi o que deu pé a que a principios dos anos 70 pois se levase adiante todo un traballo de autoorganización a todos os níveis, non? No campo estudantil, no campo agrario, no campo obreiro, no campo cultural e, por suposto, no campo político, non? Polo que respecta ao campo sindical, que motivou pois, o nacemento dos xermes que deron lugar ao que hoxe nós somos como CIGA, é evidente que o sindicalismo español que existía naqueles momentos en Galiza pois non contemplaba toda esa problemática que tiñamos como traballadoras e traballadores galegos que tiña moito que ver pois ca nosa realidade económica e social, ca nosa falta de soberanía como país, co papel que cumplíamos de carácter colonial dentro do Estado español. Eso creaba aquí unhas características propias que nos afectaban lóxicamente como clase traballadora, que tiña que ver moito pois cun país onde tiña un enorme peso que era o sector primario, moi pouco industrializado, cun tipo de industria de enclave que fundamentalmente o que facía era beneficiarse das nosas materias primas, pero despois non pechaba aquí os ciclos productivos, con un nivel de salarios moi baixos con respecto a outras partes do Estado, cun tipo de proletariado simbiótico, é dicir, un proletariado que era ao mesmo tempo que era asalariado, despois no rural pois tiña tamén as súas propias propiedades e onde moitas veces o que era o traballo asalariado era simplemente un complemento da súa outra actividade, co cual iso tamén marcaba unhas características determinadas en moito dese proletariado. Un país prácticamente dedicado ao monocultivo da enerxía eléctrica, pero que era fundamentalmente expoliado ese recurso tan importante para nós, e un país tamén
donde unha parte moi importante da súa mocedade e non tan mocedade tiña que terminar emigrando porque aquí non tiña un posto de traballo, e isto xa era algo ademais que vimos arrastrando este problema secularmente, e xunto con eso tanto do que ten que ver coa explotación do noso aforro. Como podedes ver, moitos destes aspectos que a nós nos motivaron no seu momento para afrontar a necesidade de ter organizacións propias no campo sindical, na medida en que entendíamos que tiñamos que poñer nun primeiro plano ese tipo de reivindicacións na medida en que eran condicionantes moi importantes para as nosas condicións de vida e de traballo. Se vos fixades, moitos deles siguen estando moi vixentes, é dicir, o problema de ter os salarios máis baixos, de seguir tendo moitos sectores productivos aquí que non pechan os ciclos productivos, de seguir sendo fonte de emigración e man de obra barata, de seguir exportando despotando a nosa enerxía e o noso aforro, siguen sendo aspectos moi importantes que ademais son determinantes no desenvolvemento económico do noso país. Bueno, pois iso non é casual de que iso siga estando así porque o mecanismo que antes provocaba que isto se dera sigue estando totalmente vixente. Seguimos sendo un país sin soberanía, sin capacidade de decidir por nós mesmos o que nos interesa en todos os aspectos, tanto de tipo material como inmaterial, e, por tanto, mentres non consigamos superar esa situación, pois seguiremos condenando a vivir este tipo de realidades. Pois ben, esta realidade só se fai tangible, só se fai presente desde o punto de vista reivindicativo porque existe o nacionalismo. Vos non veredes nunca as forzas políticas españolas preocupadas destas reivindicacións, nin no campo sindical obreiro, nin no campo sindical agrario, nin no campo idiomático, cultural, nin no campo de defensa do aforro, nin de defensa dos postos de traballo na nosa terra. Eu acórdome cando nas primeiras manifestacións nós reivindicábamos postos de traballo na nosa terra, por parte do españolismo criticábasenos, dicíamos que o que facíamos era dividir a clase obreira, que o importante era ter un posto de traballo, que máis dá donde, non? O mesmo dicían cando facíamos uso de idioma, dicíamos cando reivindicábamos a utilización do galego, aparte de intentar que non faláramos en galego nas asambleas, tachábanos de pequeno burgueses, porque a través desos mecanismos dividíamos a clase traballadora. É dicir, eles, para o españolismo, nunca contemplou esta realidade, porque, claro, eles miden a realidade e fan, polo tanto, a súa reivindicación e o seu traballo político e ideolóxico desde a realidade que ven eles, que é unha España uniforme, homoxénea, enormemente centralista. Entón, a única maneira de poder superar esa realidade ao longo da historia foi a través da autoorganización e foi porque existía realmente o nacionalismo. Bueno, eu creo que na realidade actual pasa unha situación pois moi similar. Eu creo que o vivimos todos no día a día das reivindicacións, e mesmo no que está pasando nestes momentos a nivel do Estado, non? Fálase de que é moi probable que para a próxima legislatura aquí se abra un debate sobre pois o modelo de Estado, o modelo xurídico político que tiña que ter o Estado español. Incluso fálase dunha segunda transición, bueno, fálanse de moitas cousas que despois, cando veixamos a realidade, habría que preguntarse quen vai facer todo eso, non? Porque realmente, se miramos o que van ser a representación no Parlamento español, é dicir, é evidente que nin o Partido Popular, nin Ciudadanos, nin o PSOE van a promover ningún cambio da Constitución que recoñeza o carácter plurinacional do Estado e, polo tanto, o dereito da autodeterminación das nacións. Pero mesmo incluso outros máis á esquerda, como pode ser Podemos, despois de ver o papel que está xogando en Cataluña, é difícil de creer que no Estado despois vaya a defender a hora de valorar a reforma da Constitucional unha cousa moi distinta. Van a intentar, pois se é que se abre ese debate, pois lavarse a cara e pretender a través de vendernos o rollo del Estado federal e non sei que, bueno, vendernos un Estado autonomista pero de novo tipo, e se cadra concedéndolle precisamente certas prebendas a aqueles
que son os que realmente están cuestionando este modelo de Estado e os que poden provocar e forzar este debate dentro do Estado, que nestes momentos, é dicir, tradicionalmente fomos as forzas soberanistas, independentistas, como se queira chamar, pero nestes momentos é o independentismo catalán. É dicir, se abre un debate nestes momentos sobre a configuración do Estado é porque non saben que salida a buscarlle a reivindicación independentista en Cataluña. Por lo tanto, é evidente tamén que é un salto tan importante como podía ser o camiñar cara a un modelo de Estado onde realmente se recoñecera o carácter plurinacional do mesmo e o dereito á autodeterminación ás nacións que formamos parte del. Eso non ven tampouco da man das forzas políticas españolas, nin das da dereita nin das da esquerda. Eso ven promovido polas forzas políticas e polo nacionalismo das diferentes nacións do Estado, non? Entón eu creo que un dos traballos que hai neste libro, que ten que ver sobre o tema da autoorganización e que fai a máis unha avaliación histórica deste dereito, eu creo que é moi importante tamén telo moi presente na actualidade. É dicir, se realmente en algún momento hai unha modificación do status xurídico político do Estado español, vai estar en función da capacidade de presión que teñamos as forzas nacionalistas das diferentes nacións do Estado. Por lo tanto, eu creo que nós o que nos temos que preocupar fundamentalmente, igual que se están preocupando en Cataluña, é que o nacionalismo ali sexa mayoritario na sociedade, preocuparse fundamentalmente do que se están preocupando ali, que é tamén de abrir un proceso constituinte dentro da propia nación catalana, sin esperar o que lle poda vir de fora, porque entón levan a clara, non? Bueno, pois eu creo que nós temos que plantexar isto, e iso ten moito que ver tamén co tipo de alianzas políticas que establecemos o nacionalismo, e nese tipo de alianzas que é o que priorizamos. Eu creo que nós nunca podemos, calquer tipo de alianza que se faga desde o nacionalismo, o que non pode nunca esquecerse de que o suxeto político principal e soberano das súas reivindicacións é o noso país. Entón, todo quen pase por ese tipo de alianzas, que respecte que o suxeto político principal e o dereito á soberanía no noso país, eso é irrenunciável, pois podemos ter algunha posibilidade de entendernos. Quen non acepte isto, nós non podemos entrar por este tipo de vías, porque sería negarnos a nós mesmos, sería terminar disolvéndonos como nacionalismo noutro tipo de alternativas, e sería provocar que todo o que levamos avanzado nestes anos desde o punto de vista de conciencia de país, pois realmente perderíase, e bueno, sería un atraso, xa digo, eu creo, de moitas décadas nas reivindicacións do nacionalismo, non? Con moitas dificultades, é certo, o nacionalismo seguimos estando aí presentes. Eu creo que, a pesar de que non somos efectivamente o nacionalismo unha forza política e social mayoritaria na nosa sociedade, eu creo que iso hai tamén razóns históricas que o explican, é dicir, a realidade histórica, a realidade económica, social de Galiza non ten nada que ver cada Cataluña, ni mesmo co País Vasco. A realidade do nacionalismo galego tampouco ten que ver nada con esas realidades deses outros nacionalismos. O noso é un nacionalismo dunha raíz absolutamente popular, un nacionalismo que naceu sin apoio ningún de tipo económico nin institucional, é algo que está creado desde abaixo, nun país colonizado, polo tanto que non ten para nada conciencia de país, todo o contrario, hai en amplios sectores da sociedade un enorme desprecio sobre o que somos, empezando polos nosos gobernantes, que son os auténticos colonizados. Entón, nun país como este, intentar erguer un movimento nacionalista que é realmente transformador, moito máis transformador, e eu sinto que por outros movimentos novos que están nacendo por aí, que xa veremos o que dan de sí. O que deu o nacionalismo está claro, levamos anos de existencia en permanente confronto cos poderes económicos, cos poderes mediáticos, cos poderes do Estado, levamos anos subsistindo nesa realidade e creando, todo un entorno social, institucional e político que eu creo que é importante,
O nacionalismo hoxe no campo político é a terceira forza política no noso país. No campo sindical, se o miramos desde o punto de vista de afiliación, somos maioritarios no campo sindical, o caso, por exemplo, da CIGA. No campo cultural é evidente que o que existe que promociona a nosa cultura é o nacionalismo. Por lo tanto, eu creo que todo iso é algo que se construiu non en moitos anos, con moitas dificultades, e, por lo tanto, que hai que polo en valor, non? E iso fixémolo e fixeron as forzas políticas e sociais sindicais determinadas, é dicir, que non o fixeron outros que aparecen agora aquí de novo vendéndonos outras películas, non? Entón, eu creo que é moi importante que, independentemente, xa digo, de que a realidade política sexa complicada, de que haxa unha españolización enorme da nosa sociedade, iso é algo que está aí, e do que algúns, ademais, estánse beneficiando. Bueno, a pesar de todo eso, eu creo que temos que ter moi presente que para nós, para a existencia do noso país, é fundamental que exista o nacionalismo. Por lo tanto, para a existencia do noso país é fundamental o seguir mantendo o principio básico da autoorganización e as reivindicacións que tradicionalmente mantivo o nacionalismo e que foron as que fixeron posible que o noso país hoxe sexa unha realidade a nivel institucional, cultural, sindical e demais, non? E nada máis pola miña banda. Eu creo que era interesante que abríramos así, se queredes a facer unha pregunta ou se queredes dar unha opinión. Agradecer a Cartabón que nos deran, a Gonzalo que nos deran a posibilidade de poder facer este acto aquí, sair non do local do sindicato e demais, abrir todo isto que me parece que é importante. Entonces, moitas gracias, e en todo caso vos diredes alguna pregunta, alguna opinión. Si non damos por rematado, é un pouco tarde, non? Animadevos, home, que hai cousas para debate, Me gustaría fazer unha pregunta, se é posible. Quando eu falo com Portugal, falo com amigos, eu gostaria muito, não é a mim que me preocupa a resposta, eu gostaria de saber que resposta é que eles sabem. Não há pessoas mais qualificadas do que os senhores para poderem dar essa resposta. Quando eu falo com amigos, e está este problema da Catalunha, e bom, esta questão, eu sempre digo que, para mim, a Galiza, um país, uma nação, pode não ser verdadeiramente, mas na prática, mas que o é para mim. Não me entendo. A minha, não conseguem conceber, não conseguem compreender a sério. E a minha pergunta é esta: como veem os senhores como um país independente realmente? Que explicação eu posso dar a essas pessoas? Porque eles ouvem essas reivindicações, entendem essas, mas como ficaria a Espanha? A Espanha que têm hoje na cabeça, como ficaria, sendo possível? Para eu poder explicar-lhes isso aí. Eu creo que hai algo que pode axudar a explicar eso, que a propia situación que está vivindo nestes momentos Portugal. É dicir, Portugal empeza tamén a reivindicar a soberanía. Claro, entón non é casual. É dicir, camiñamos cara a un modelo de sociedade donde, como comentaba antes, cada vez o poder económico, o poder político, o poder institucional está concentrado en institucións que funcionan totalmente ao marxen da cidadanía. É dicir, fundamentalmente, hoxe vemos que quen dirixe as políticas no ámbito do Estado, ou no ámbito, sí, dos Estados, que compoñen a Unión Europea, e además que o condicionan, que son políticas laborales, sociales, económicas, mesmo en algún país chegaron prácticamente a nomear ao primeiro ministro, tal, non? É o Banco Central Europeo, é a Comisión Europea, é o Fondo Monetario Internacional. Dicir, entón, ante eso, eu creo que é unha necesidade, tanto desde o punto de vista democrático como desde o punto de vista do desenvolvemento económico dos países, que nos rompamos con ese modelo de sociedade que se está construindo e que realmente a soberanía resida nos parlamentos dos povos. Entón, lóxicamente, nós como nación pretendemos que a soberanía resida no parlamento noso, no parlamento galego, que o parlamento non sexa simplemente unha mera descentralización administrativa, que é o que hoxe, non? Entón, eu creo que por esa vía
desde o punto de vista, xa digo, desde o punto de vista democrático e desde o punto de vista das clases populares, é fundamental romper este modelo de Unión Europea profundamente centralista, controlada polo capital financiero, donde a opinión despois que haxa no ámbito da sociedade prácticamente non ten valor ningún para as políticas que se deciden. Entón nós necesitamos, como clases populares, como traballadores e traballadoras, poder ter institucións donde resida a soberanía, cas que poidamos ter capacidade de incidir sobre elas, porque senón témolo realmente moi complicado, que non vamos a seguir sufrindo as políticas que emanan de institucións que dirixe o capital financiero, non? Entón eu creo que a situación que hoxe vive Portugal como consecuencia pois do proceso que se está dando na Unión Europea de perda de soberanía dos Estados, de cesión de soberanía, pois eu creo que é un mecanismo de explicarlles un pouco porque os galegos reivindicamos tamén, os catalás, os vascos, e despois que aquí hai unha realidade dentro do Estado que, vamos, non se dá, evidente que non se dá en Portugal, pero no Estado español é un Estado plurinacional, queira ou non é un Estado plurinacional, por tanto é unha realidade que se leva negando permanentemente, pero vemos que cíclicamente pois salta de novo a actualidade e cada vez en moitos sitios con moito máis forza, non? Entón eu creo que responde a esa necesidade, porque existe esa realidade social desas nacións que compoñen o Estado, pero despois eu creo que vai moito máis alá, que xa non é un problema de un dereito puramente formal. Eu creo que é unha necesidade vital para o noso futuro como povos e como clase traballadora, non? Fíxate que decías unha cousa, na nosa sociedade actúa como unha lousa grande sobre a xente o concepto de que nós somos un país subsidiado. Aí falase no libro por parte dun compañeiro que eso, e polo tanto calquer ruptura nos afecta negativamente. Donde irían as pensións, un país tan embellecido como este, donde iríamos nós, tan poucos, tan pequenos e demais. Entonces, primeiro que eso non é verdad, porque o noso país é un país aparentemente subsidiado, pero ten moitos mecanismos polos cual transfire máis o resto do Estado tradicionalmente. Non só se falaba aí da electricidade, falaba antes Suso, o aforro, e o que se chama en América Latina, que están máis estudiadas estas cousas, principalmente na teoría da dependencia, o que se fala dos outros mecanismos que hai de explotación, salarios máis baixos, transferencia do excedente económico. Hoxe gran parte das empresas galegas, eu diría que todas as casi principales xa non son galegas e non son alemanas. A maioría teñen residencia en Madrid e outra parte importante non tan grande en Barcelona. Entonces, todo excedente económico, aí hai toda unha traslación. Entonces, o que aparentemente nos dan coa mão esquerda, nos lo quitan o doble que a mão dereita. Nos fan do Estado o mismo que lle fai a Europa, a América Latina e a África e outros lugares, que con a mão te dai, ca outra te quita 5 veces. Entonces, ese é un argumento, e eu creo, fai uns días inclusive facendo un traballo no cual se comparaba o noso presidente que temos aquí na Xunta, como é tan listo, dice que nós estamos mellor cos cataláns. Entón, non hai máis, no mesmo contexto económico e social, histórico, a demografía non podemos comparar a demografía en África con Europa, pero sí dentro de Europa. E concretamente nos últimos 30 anos, e esta comparación a fixen con Cataluña, pero podía se a fago con Madrid é máis negativa para nós, inclusive é negativa para nós se a facemos con áreas que teñen un carácter periférico como Andalucía, porque en Andalucía ten unha renta per cápita parecida a nosa, pero crece a demografía, no noso caso non. Nestos últimos 30 anos, o que Galiza perdeu 40.000 habitantes, e Cataluña medrou en 1.400.000. Se ve a diferencia, non? E cando emigra, cando non medra no mesmo contexto xeográfico a demografía, pode ser produto de dúas cousas: dunha guerra, non no noso caso, de un diluvio, tampouco no noso caso, ou de que a xente se ten que marchar porque non hai traballo, porque non hai condicións para seguir vivindo. E nós somos un caso paradigmático. Sei que somos agora parte das áreas ricas de Europa,
pero eu sempre digo que somos parte das áreas ricas de Europa porque votamos parte da poboación, porque hai dúas maneiras de que o dividimos entre menos, porque non temos natalidade, a natalidade baixa porque a xente non pode ter fillos e baixa porque a mocedade migra. Entonces, Feijóo se está preguntando, o presidente que temos aquí, él lo sabe, é puro cinismo, como fai un novo plan de propaganda para que a xente teña máis fillos. Difícil. Pode facer 150 plans. Tiña que empezar dando exemplo. Entón, eu comprendo que haxa moita xente que no caso da independencia de Cataluña ou do noso país non a vexa, pero todo non hai cousa mellor que a práctica. Por exemplo, fai moitos anos en Galicia hubo unha gran revolución que foi a do leite. Empezaron un ou dous e cando viron que era negocio houve unha inmensa revolución sin ningún apoio estatal. Hoxe estamos, todo eso defixeron porque non interesa os poderes internacionais. Entón, creo que no debate sobre Cataluña hai o decía Suso antes, hai dous tempos históricos. Un, o que antes da independencia catalana e logo si funciona. Si funciona, eso van todos por detrás moitos lugares, que vai funcionar, porque ningún dos países que se independizou de Europa, ningún volveu de novo ao redil, ningún. En Europa, en América, en Asia, en África, en demais, ninguna parte do mundo. Eu non conozo os procesos de unificación, temos que ir ao ano 1800 casi. Temos que aparecen as confederacións, as grandes federacións e demais. Entón é moi difícil. E no caso concreto inclusive, se eu digo máis, se aquí no caso galego, a Cataluña, no caso do Estado español, a Cataluña lle fan cesión do que sexa, e non lle fan aquí ao noso país, hai unha revolución, hasta o PP se revela, porque xa pasou en outro momento histórico, porque aquí o PP se opón a que lle den nada a Cataluña, pero como dixo outro día Feijóo, porque conoce a sociedade galega, e que como se lles dan os cataláns non lo teñen que dar a nós, porque nós non somos menos. E iso non o di porque el sea un nacionalista galego, o di porque sabe cal vai ser o xeito de reaxer intuitivo da nosa sociedade, que ten moitos problemas, ten grandes lousas sobre a súa conciencia social, de dependencia histórica, etc. Perdón, termino. E despois hai que pensar que hai unha diferencia con Cataluña, decía antes Suso e demais. O proceso, o inicio do proceso de guerra, de colonización e de absorción do caso galego por Castela, o primeiro proceso de centralización que corresponde ademais na época en que Galicia se separa directamente 1380, non 1120 como din moito, no? 1380, cando directamente Portugal xa abandona os intereses sobre Galiza porque xa está centrado xa nos seus intereses sobre África, sobre a súa expansión ultramarina, e porque ademais Castela era moito reino e non podía enfrentar eso. O enfrentaba en parte gracias a Inglaterra, etc. Entón tuvo que abandonar esos intereses que tuvo sempre Portugal de volver a unir a Galiza a Portugal, e xa no 1500, coa centralización definitiva, conquista a Doma de Galicia, Castrazón e Doma de Galicia polos Reis Católicos, estamos falando de 500 anos de proceso de colonización, conquista polas armas, colonización, centralización primeiro desde 1300. Eso non é o caso catalán nin o vasco. Cataluña é moito máis serodio, é un proceso distinto, se dá de outra maneira e demais. Non é casual que para os españoles, os galegos, sean menos, haxa esa maneira de desconsideración, de que non valen nada, de todo eso. Para eu que me criei en América do Sur, galego era o peor que podía haber. Inclusive en Brasil, ¿no? Lle chamaban os do norte de Portugal galegos, con dos conceptos, porque eran os brancos, chamalle todos no nordeste de Brasil galegos, pero tamén en outros lugares se lle chamaba de maneira despectiva. Eso pasa en Buenos Aires e en outros lugares. Todos os que van do Estado español son galegos, pero hai un certo concepto despectivo detrás de todo eso. E non naceu ali. Entonces, creo que nós temos que vencer lousas, pero temos argumentos, moitos argumentos, e o tempo histórico nos axuda,
porque no mundo hai dous procesos que son diverxentes. Cara a unha enorme concentración e centralización da humanidade e prácticamente con un proceso de destrucción da natureza, guerras e demais, e a un proceso de único muro de contención que teñen os povos frente a iso, inclusive para recuperar as loitas populares, que é a soberanía, os muros da soberanía. Decía Suso con moita razón, por eso en Portugal se reclama a soberanía, porque saben que é un único muro que ten o povo portugués para poder volver a reinventarse. Bueno, é o mismo que nos favorece a nos históricamente. É verdad que máis vellos, cunha sociedade máis bella, non sei que, pero o tempo histórico non é verdad que corra contra nós. O problema é que se cadra non corre na noso período histórico, de edad, non? Se cadra, moito non nos morremos antes de que ver grandes cambios, pero os cambios son indetibles, desde o meu punto de vista, non por determinismo histórico, sino porque por primeira vez a humanidade se encontra frente a unha situación, como se decía, ou a barbarie ou os muros de contención, e a sociedade non está preparada para ser xa unha sociedade universal, porque eso implica cambios moito máis, e necesita esos muros de contención para sobre esos muros e unha nova forma de construcción poder facer, digamos, convertir eso en universal. Me estendín moito, pero que creo que nós temos moitos argumentos sobre isto, moitos argumentos. Dúas cuestións ao respecto do que a nosa convidada galego-portuguesa Raquel ven de comentar. Primeira cuestión, é absurdo pensar que a Galiza efectivamente é unha realidade pobre en relación a España. O propio proceso de colonización do vello reino da Galiza, rico reino da Galiza no marco peninsular, está baseado justamente na súa riqueza. Castela, que o saiba, non ten mar por ningún lugar. O vello reino de Castela, en todo caso, en consorcio con Aragón, acaba tendo cara ao Mediterráneo unha saída e logo se ve obrigado a ter e abrir unha saída cara ao Atlántico. O Atlántico, sí, a propia ubicación xeográfica do vello reino da Galiza, do que é a nosa nación, efectivamente riqueza en sí. A partir de aí podíamos falar longo e tendido. Pero a cuestión é, segunda, por que en Portugal efectivamente hai esa mesma idea que é a que España ten a respecto da Galiza no marco español como unha región máis? E se perde a perspectiva histórica do vello reino da Galiza, dunha España que realmente nace despois da existencia desde o século V do vello reino da Galiza e demais. Pois por algo que comparte con España Portugal, infelizmente, a nivel de élites, que concretamente é unha visión centralista da súa realidade. Claro, cando falamos de soberanía en clave portuguesa, hai dúas, como pode haber en clave para o caso, digamos, español, non? Popular ou ben en clave do que é a elite, sobre todo económica, e entón a Portugal non lle interesa en absoluto que Galiza efectivamente reclame a súa efectivamente existencia independente a respecto do que é España, porque eso significa tamén repensarse en canto que Estado e nación. De onde nace Portugal? Do bello condado portucalense, o condado máis ao sul da Galiza. Mais alá, por baixo, ao sul do bello condado portucalense, non había ningunha outra realidade cristiana. Existía o vello reino da Galiza con ese condado ao sul, o máis ao sul que podía haber para o caso que nos ocupa, que era o condado portucalense, e logo estaba Al-Ándalus. De onde nace efectivamente Portugal? O nome xa lle cede o condado dos condados galegos máis bellos que había naquela altura. Braga é a bella capital durante moito máis tempo que calquera outra localidade galega, a bella capital da Galiza. Claro, a Portugal, insisto, que a Galiza, volvo a insistir, se independice e pida a súa soberanía, lle obriga a, vamos a decir en clave chauvinista, a uns sacrificios equivalentes aos que España efectivamente tería que chegar para o caso da independencia de Cataluña, mas tamén, por certo, da Galiza, porque é ante todo un construto histórico. Estamos a falar de realidades que frente ao caso galego, o propio caso vasco ou catalán, son efectivamente moito máis recentes desde unha perspectiva histórica dunha nación como a nosa que ten máis de 2000 anos de historia. España non. España non. España nos remite prácticamente a todo ese proceso de colonización que se refería anteriormente, mera, prácticamente o casamento de Isabel e Fernando tanto monta tanto. É isto, non? Entón, por que esa formulación por parte dun colega portugués
de non saber que a Galiza efectivamente teña argumentación para reclamar a súa soberanía, porque efectivamente, igual que decía Castelao, señoritos e señoritas educados na ignorancia de seus mesmos, aqueles e aquelas que tiñan a sorte a inicios do pasado século de ficaren escolarizados, pasa isto mesmo en Portugal históricamente. Primeiro, non todo o mundo tivo nin ten a día de hoxe acceso normalizado á educación, e segundo, a que ensino reglado se accede, que se vehiculiza, que coñecimentos se socializan e que consciencia se quere modelar a través dese ensino. Está claro, non? Pero Raquel, tes moitas argumentacións para falar e ademais ti como embaixadora en Portugal, non, xa sei. De todas formas, eu gostaria de dizer unha coisa. Acho que nenhum portugués cumpla, a maioría, pode non entender geograficamente, mas quando falamos máis profundamente, non teño noção de que os portugueses pensem que a Galiza é pequena. Se me permite, eu conheço os dois lados, acho que o galego está fazendo também muito mal à Galiza. Há muito galego que não tem orgulho em ser galego. Claro. Essa é a minha opinião, porque de fora não há essa visão. Em Portugal não há essa visão. Claro. Iso que Bem, fabrica. o galego admiram o galego, acham que sim, senhor, e tal. Não vejo essa tanta parte de verem, o galego, que vai ser do galego se separa de Madrid? Não veem tanto assim. Claro. Penso que o problema está mais aqui. Claro, a O colonización. gran problema que temos aquí é ese, precisamente, e ese é o gran traballo que temos que facer nós. Levarlle a facerlle ver á xente unha cousa, é dicir, Galiza é dos primeiros produtores do Estado en madeira, a nivel de conserva, a nivel de electricidade, a nivel de leite, a nivel de carne, a nivel de tal, exporta a forro, tal. E, sin embargo, temos os peores salarios, temos que estar mandando xente permanente a emigración. Aquí pasa algo raro. A xente tiña que dicir, bueno, aquí pasa algo raro, porque eso non se dá nun país normalizado. Eso non pode ser así. Alguén se está quedando ca riqueza que xeneramos nós, non? Entón eu creo que iso é fundamental, que a xente se dé conta de que aquí existen uns mecanismos polo cual os poderes do Estado se están quedando e apropiando da riqueza de Galiza e impídenos o noso desenvolvemento como país. É dicir, para nós sería moito máis, tendríamos unha realidade económica e social, cultural e de todo tipo moito máis viva se fóramos un país independente que estando baixo o paraguas das institucións do Estado. Eso, pero claro, eso efectivamente é un traballo que temos que facer nunhas circunstancias sociales porque o poder, a capacidade que ten de mandar a mensaxe contraria é enorme, claro. Entón, bueno, eso leva moito tempo. Entón, por eso, todos aqueles que se apuntan a ese cabalo ganador desde o nacionalismo é preocupante. Porque, claro, o cabalo ganador é fácil apuntarse desde calquer vertiente, porque é cabalo ganador. Pero entón hai que cuidarse moito, non? De cando un se apunta a certos cabalos ganadores, as consecuencias que iso pode ter para o propio país, non? Bueno, non hai nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias.